Como diseñador de 3399, creo que Creafogar empasta moi ben a tradición do artesanato e a exposición dese artesanato coa combinación do deseño e da posta en escena para o público e para profesionais. Un proxecto global cun espazo moi interesante e cunha proposta que, aínda que non é a proposta en sí moi innovadora, o concepto si vai a ser moi revolucionario no mercado en Galicia. Creo que en Galicia calquer evento deste tipo que relacione oficios ten relevancia pola proxección que pode chegar a ter, non? É un mercado que estamos máis acostumbrados a interpretalo en feiras ou en tendas, pero non nun espazo compactado como pode ser Creafogar. 3399 Iluminación, o que aporta Creafogar, creo que a innovación e a aposta en escena da iluminación como aposta arriscada para amoblamento, ¿no? Facemos pezas de iluminación, pero basicamente o que nos dedicamos é a proxectar a luz, é dicir, interpretar a luz dentro dos espacios, e creo que eso é moi importante a nivel fogar e moi importante neste proxecto como tal, como a idea de ese espacio para interpretar esa luz.